Rianxo celebrou un ano máis a festa da xouba e fixo por todo alto, xa que foron milleiros de persoas os que se achegaron ata esta vila mariñeira para poder degustar este prezado peixe, xa un emblema da localidade. Xa vedes, non? Está repleto de xente incluso esperando para sentarse, por tanto, bueno, moi contentos da resposta da xente, non? Tanto xente de aquí como xente que de fora que nos está visitando, que está visitando municipios próximos estes días e que hoxe se chega aquí a Rianxo. Para nós está claro que é un orgullo, un elemento de alegría que un produto como a xouba pois ten esta fama, atreveríame a decir que internacionalmente recoñecida, non? Ademais, nun tempo que non é doado para bueno, conxunto para o sector do mar, pero tamén para a xente que sae coller xouba, pois bueno, que se reivindicala, que a xente teña esta resposta, pois eu creo que é un motivo de alegría e de animarnos a seguir nese camiño. Como en audicións anteriores, varias foron os xeitos de cociñalas, aínda que os que máis éxito tiveron, como sempre, foi a fritida ou empanada. Xa empezamos onte, porque houve que limpiar as que van na empanada para deixalas de noite na panadería. Esta mañá madrugamos, preparamos todo e aquí estamos, co peixiño fresco desta madrugada, fantástico. Parece-nos maravilloso ter a xente aí en espera. O produto, bueno, este ano un pouquiño máis grande do habitual, porque, bueno, que a naturaleza non se pode facer nada. Este ano tocou así un pouquiño máis grande, non é xouviña, pero bueno, o produto é fresco, fantástico, daqui da nosa costa é maravilloso.